Boas outra vez, dende a Academia de Danzas. Continuamos aprendendo cousiñas sobre o ballet tradicional galego e imos continuar con Muiñeira. Concretamente, imos continuar o vídeo anterior no que víamos que matizando algúns movimentos pois chegamos a outros novos e o mesmo que vimos que sucedía cos picados e cos paseos vai a pasar cos puntos. Ben, imos a conservar o inicio de punto que coñecíamos de Muiñeira, que era o adiante atrás adiante. Recordábamos que tiñamos unha perna base e unha perna que debuxaba. No meu caso agora vai ser perna base á esquerda, perna que debuxa á dereita. A perna base realizaba piso, impulso e a outra debuxaba adiante, ¿sí? Deixando o peso. É o mesmo que atrás, piso, impulso, atrás, piso, impulso, adiante, piso, impulso, atrás. ¿Sí? Facíamos adiante, atrás, adiante, este era o inicio que coñecíamos. Ben, pois que imos a cambiar aquí? O cambio dun pé a outro. Recordábamos no vídeo no que vimos o punto que incluíamos un picado. Imos a eliminar ese picado e imos a sustituílo por un movimento que se chama arrimar. E ademais imos a cambiar a orientación corporal. En vez de bailar totalmente en orientación frontal a miña pareja, vou cambiar a orientación diagonal. Debuxarei coa perna que teño máis próxima a miña parella. Entón, perna base vai ser que sería a que está cara fora, vale? Entón teríamos piso, impulso adiante, piso, impulso atrás, piso, impulso adiante. De aquí, se mudamos o picado polo arriba, o que vai a tocar é que a perna base abre cara fora e a perna que debuxa arriba. E agora, iría cara ao outro lado, de xeito que fago piso, impulso adiante, piso, impulso atrás, piso, impulso adiante. E no último adiante, a perna base, en lugar de apoiar e impulsar, no sitio onde está, a súa función é abrir simplemente para que a outra arribe. Repito para ali. Piso, impulso adiante, piso, impulso atrás, piso, impulso adiante, abro, arriba. Piso, impulso adiante, piso, impulso atrás, piso, impulso adiante, abro, arriba. ¿Sí? Pois así já teríamos un punto diferente. Que ademais, o que podemos facer é xogar cos elementos que imos coñecendo e o que teño comentado de quitar e poñer, pois podemos incluir máis arrimos. 3, por exemplo. Entón, o punto quedaría piso, impulso adiante, piso, impulso atrás, piso, impulso adiante. Abro arrimo, e agora o contrario. Abro arrimo, abro arrimo. Este é o mesmo punto que antes, o que agora cambio para lá. Piso, impulso adiante, atrás, adiante, abro arrimo, abro arrimo, abro arrimo. Tras, adiante, abro arrimo, abro arrimo, abro arrimo. E agora vamos ver como queda con música.